do arquitecto Marcide, pois temos aquí a Guillermo Llorca, que é un escritor magnífico, non vos lo perdades, vai despois a contarvos un pouco como documentou a súa triloxía de espías. Bueno, aparte, eu teño por amigo, por unha persona maravillosa, levo moitos anos seguindo tal, o coñezo xa dende o Ateneo, dende que estaba eu na biblioteca do Ateneo. Non vos digo cantos anos, pero bueno, non quero damos paso, non quero alongarme, damos paso a Amanda, que vos vai ler a acta e imos entregar os regalos dos gañadores e despois xa damos paso a Guillermo. Gracias por vir. Buenos días tengan todos ustedes. Bueno, en cuanto al concurso de poesía, a ver, así se me escucha, mejor. Bueno, en cuanto al concurso de poesía y microrrelatos, les voy a ¿Y ahora? Así. Bueno. Bueno, en cuanto al concurso de poesía y microrrelatos, les tengo que decir lo siguiente. En primer lugar, observamos que hubo una gran participación de obras, mucho mayor que en años pasados, sobre todo en la parte de los microrrelatos. ¿No es? Así, muy pegadito. Ay, muy pegadito. Bueno, que hubo una gran participación de obras en cuanto a poesía y microrrelatos, sobre todo en la parte de microrrelatos. Las obras presentadas son las que están en la exposición. Así ya no tengo tanto que leer. En cada parte tiene que haber una obra ganadora y una finalista, pero en este caso pasaron cosas en el cual tuvimos que nombrar más de una finalista, o bien por empate, o bien porque las obras, la verdad, que tenían mucha calidad. Mucha calidad. Bueno, sin más preámbulos voy a decir, en la parte de poesía. La parte de poesía tenemos 2 finalistas, porque quedaron empatadas a puntos. Entonces, para no discernir entre una y otra, decidimos nombrar ambas obras como finalistas. La primera finalista es la obra Semella, de Ramala, de doña Mónica Castro Murga. Mónica, no veo. Debe estar en consulta. La segunda es El Home que quería ser Pacharo, de Magdalena Suárez Carballo. Magdalena tampoco. Tampoco está. Y la obra ganadora es Nordés, de Soraya Casal Souto. Es la segunda vez que gana el concurso, se los digo. Ven, ¿le vas a dar el premio? En cuanto a los microrrelatos, Soraya, ¿quieres la obra? Leer la obra. Gracias. Bueno, Nordés. Fonendos, pixamas, con manchas de Vic,
sábanas brancas e zocos, sulfato de zinc, padiolas, vendaxes e caldo sen sal. A tele ten saldo, o meu pai valle mal. Que dor de bandullo, electroxaxún, chamade anestesia, urxencia no 1. Volantes, receitas, biopsia e formol, pílulas de cores, traballo e paixón. Anos que van pasando, 50 xa a sumar, nesta pequena cidade que sempre olla cara ao mar. Gracias. Bueno, ahora vamos al apartado de microrrelatos. Fueron 17 obras, la cual tuvieron mucho nivel. Fue bastante difícil para nosotros escoger. Pero bueno, tanto así que las finalistas del microrrelato tienen inclusive mención especial de lo difícil, porque la obra ganadora solo ganó por un punto de diferencia con respecto a las otras dos. Los finalistas: Ocar Cerebrando, de Pedro Manuel Beira Salvador. Pedro. Tampoco vino Pedro. La segunda finalista, Sinais, de Hortensia Álvarez Díaz. Tienes que venir. A recoger tu diploma. La obra ganadora es Conversa, de María Begoña Hermida Parada. Bueno, de todas formas, decirle felicidades a todos los que han presentado las obras. Para nosotros la verdad que fue bastante difícil de escoger porque el nivel era alto. Tanto así que fíjate que tuvimos que nombrar 2 finalistas para apartado cuando las bases decían que era uno solo. Paso a Guillermo. Bueno, primero quero contaros un pouquiño quen é. Bueno, non se oe. É natural de Ferrol, é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e foi profesor. A súa obra de investigación e divulgación está publicada en máis de 40 libros de autoría individual e compartida, en centos de artigos en numerosos periódicos e revistas. No 85, o Concello de Ferrol concedeulle o Premio de Investigación Ingeniero Comerma por Origen del Patronazgo de San Julián sobre la ciudad de Ferrol. E no 86 recibiu o Premio de Investigación Jaime Quintanilla Martínez por los partidos políticos en Ferrol durante a Segunda República. Dende o 2015 ata 2016 coordinou 10 volúmenes de memorias históricas de Ferrol. Foi director e guionista de varios vídeos documentais. No 22 foi o coordinador local da exposición Cidades no Tempo, Ferrol. E no 26 un dos comisarios da exposición Ferrol no Pasado, a vida cotiá, que acaba de rematar fai pouquiño. A ver, no campo literario publicou Relatos para ver mundo no 2002, O túnel da Malata e outros relatos do tren no 2005, escribiu tamén a triloxía Cando estallou la noche, El enemigo nos sospechaba, que un pouco hoxe vai contarnos como xurdeu. Foi finalista do Premio Literario Fernando Arenas no ano 2021, con La noche decisiva, El regreso de Margaret Laughton, foi Premio Literario Fernando Arenas en 2023 e no 2025 La espía errante Rezaraña. No 24 foi distinguido con a insignia de oro da cidade de Ferrol por acordo unánime da Corporación Municipal.
eu penso que xa non teño moito máis que añadir. Gracias, Guillermo, por estar hoxe con nós. Bueno, te damos paso. Hola. Bueno, bo día. Antes de nada, parabéns a este maravilloso centro sanitario por eses 50 anos, que dure outros 500. Grazas a Uxía, a bella colega do Ateneo Ferrolán, cando comezamos a andar alá polo ano 1976. Bueno, e grazas a todas as persoas que viñechedes hoxe aquí, algunha confundida pensando que iba a actuar na coral, pero si canto cai o teito, entón non vou falar deso. Como sei que tedes presa e moita xente está prácticamente en quirófano, pois vou ser breve, porque é difícil resumir en esta triloxía de case 1000 páxinas todo o que se podería contar. Tamén, de todas formas, como sei que hai algunha persoa que a leeu, si ten algunha dúbida ou algunha pregunta fácil para deixarme quedar ben, porque hai exalumnas por aquí, e algunha cuñada, non quero quedar mal, pero entón, se alguén quere facer algunha pregunta fácil, ao final facédela. Bueno, como dicía Uxía, o meu é a historia, eu fui un profe de historia durante 36 anos, pero metíme nesta aventura literaria con esta triloxía que nunca pensei. Digo isto tamén pensando na xente que fai microrelatos que algún día mellor pasa a un volume de 500 páxinas. Todo empezar, ¿no? E animarse. Tamén a poesía. Entón, quero dicir que eu non pensaba nunca que ia escribir esta triloxía, afortunadamente cunha boa acollida por parte dos lectores, e que tampouco escribín a primeira pensando na seguinte. É verdade que as tres son un final aberto, pero nunca pensei en darlle continuidade. É importante, hai un artigo de Muñoz Molina que dicía que era importante relacionar a ficción literaria co contexto histórico. Todas as narracións teñen un contexto histórico. Pode ser unha habitación un ano determinado. A primeira novela que escribín foi Cando estalló la noche, el enemigo no sospechaba, que el título é un pouco unha metáfora de esa famosa explosión que moita xente maior recordará, do polvorín de Caranza no ano 43. Moita xente recorda, non foi en realidade unha, ou aínda na novela poño unha explosión, foron 6. A detonación escoitouse en toda Bisbarra e incluso en Coruña. Por lo tanto, foi un acontecemento moi impactante. O que pasa que foi un dos sucesos máis, digamos, trascendentais do Ferrol da posguerra, e durante moito tempo na novela O Reflito había idea de que fora unha explosión accidental. Foi grazas a un colega, Enrique Barrera, que investigou o tema e que descubriu que detrás dese accidente do ano 43, que cando arranca a novela, estaban os servizos secretos británicos. É un pouco a motivación que dá para arrancar esta novela, que arranca precisamente
dun suceso que me narraba meu pai, cando me contaba, recordando esta explosión, que moita xente saiu despavorida cando, para que a xente nova que hai aquí non se sitúa, o Montón en Caranza, onde está este centro de oficiais e suboficiais, aí, onde está a piscina, nese foxo, foi onde sucedeu esa explosión. Bueno, en realidade, como vos contaba, foi unha colaboración dos servicios secretos británicos coa guerrilla antifranquista para darlle un toque de atención a Franco pola política de colaboración co réxime nazi. Dentro un momentiño xa vos direi a nivel local en que residía esa colaboración. Esta primeira imaxen que vedes é este famoso mesón do Raposeiro, que algunha vez máis de un haberá ido por aí, cantaría e xogaría a chave, porque a noticia sucede que nesta tenda a xente empeza a comentar a explosión, xente de Ferrol, porque moita xente fuxiu de Ferrol, meu pai contaba, xente en camisón, que fuxiu cara a Chamorro para, con medo a esta explosión, pensando que era un bombardeo aliado. Outro día unha señora me contaba que súa nai vivía no Castelo San Felipe e que saíron da casa con unha virxe pequena berrando que era o fin do mundo. Por lo tanto, houve moitas dúbidas. O réxime de Franco, lóxicamente, mantivo silencio, nunca se dixo nada deste suceso. A prensa da época que eu seguín non dicía nada, pero foi un servicio, foi un sabotaxe moi importante. O protagonista dese sabotaxe é Thomas Lawton, que é un pouco o que conduce esta primeira historia. Hai comentarios, como os dicía, nese merendoiro, no mercado central, e aquí aparece este protagonista que, como podedes ver aquí, este é unha foto de técnicos ingleses e escoceses da Sociedade Española de Construcción Naval, que viñeron a Ferrol no ano 39, de feito a xente maior fala antes da Bazán e Vila Construtora, non? Pois ben, estes técnicos ingleses, un deles é, na ficción literaria, este Thomas Lawton, que é fillo dun enxeñeiro da Sociedade Española de Construcción Naval. En Ferrol, como sabedes, a presencia inglesa foi moi importante. De feito, hai unha fala ferrolá que se chama ferrolinglis, se chapucea palabras ferrolás con palabras inglesas, todo filispín, por citar unha, non? Moi coñecida. E esta entidade, esta presencia da colonia inglesa, dura dende o ano 9, cando empeza a Sociedade Española de Construcción Naval, ata o ano 36. Aquí vedes unha escola inglesa onde se formara este personaxe de ficción. Ben, esta colonia inglesa, no ano 36, aí vedes unha copia dese telegrama. No ano 36, a Armada Británica destina un buque a Ferrol, isto é verdade, para levarse a Inglaterra a todos os británicos que residían en Ferrol, porque estaba a piques de estoupar a Guerra Civil. E entre os que se marchan está ese Thomas Lawton, que logo estudia na Universidade de Cambridge, pero que pouco tempo despois o captan os servicios secretos británicos, que creara Winston Churchill, o goberno do primeiro ministro, un servicio civil de espionaxe, e como non o destinan a Ferrol. Era natural de Ferrol, fala español, e aquí o manda. El empeza, aquí tedes esta imaxen para xente maior, o Hotel Suizo, na Rúa Real, onde el é o primeiro que empeza a frecuentar para empezar a facer contactos, e el, unha das súas primeiras misións é espiar todas as baterías antiaéreas que hai na costa de Ferrol e que desgraciadamente hoxe están
prácticamente destruídas. Pensade o monte de San Pedro de Nós en Coruña, ¿no? Que se conservan. Aquí se cargaron todo. Pois, bueno, a primeira misión é visitar todas estas baterías antiaéreas. Hai que os que estivechedes en Coruña vedes que hai é da Krupp estos cañóns dun enorme potencial de tiro que aquí se derrubaron. Aquí tedes o polígono de tiro de Doniños, hoxe non existe, e por todos estos lugares está este espía Thomas Lawton. Ata que vai coñecer a un inglés, para min o personaxe máis entrañable da novela, as que dichedes, pensaredes que é a Malita, porque é a protagonista, non? Tamén teño que adiantar que esa protagonista non ten nada que ver comigo, é inventada, tío. Pero este Charles Martin sí é un personaxe que existiu e tiña unha tenda de bicicletas, de velocípedos, na rúa Galiano. E aí chega o xove de Thomas Lawton, empeza a entablar con él unha relación de amistade e lle presenta, grazas a él vai coñecer a Malita, porque lle dá un par de entradas para ir aos partidos de fútbol do Racing. E veredes por qué. Porque este Charles Martin, en realidade, na realidade se chamaba William Martin, un home moi emprendedor, foi o que cedeu parte dos terrenos do Racing para o campo de fútbol do Inferniño. E aí o vedes no centro da imaxe que está o que está de barba alto está facendo un saque de honor e tiña dereitos a tribuna, lle daban 2 entradas, e dalle unha a Thomas e ali coñece a Malita, que é a protagonista da primeira, da segunda e da terceira novela. Este non é un personaxe así como a Malita, un personaxe de ficción. Charles Martin non. Este documento que vedes aquí, que teño original, podedes ver que un documento do ano 46 onde se di que, podedes lelo, es persona de buena conducta pública e privada, su padre Guillermo, William Martin, de nacionalidad inglesa debido a su actuación, viajes, entrevistas, sin duda es el jefe de los agentes secretos del servicio inglés en esta ciudad y diversos puntos de la región gallega. Por la correspondencia de este que sostenía tal, bueno, se deduce también que era miembro de una logia masónica que había en Ferrol. Por lo tanto, estamos diante dun espía real, dun masón, e que vai traer un pouco tolo a Thomas Lawton cando a xente que leu a novela recordará cando lle dá a man, e lle dá a man dunha forma moi rara. En realidade non vos conto por qué, por se algún día vos animades. Pero ben, ese o tema. E outra misión de Thomas Lawton é investigar os submarinos alemáns, moitísimos, na terceira novela se fai unha relación bastante ampla, os submarinos alemáns que recalaban na base naval da Graña para abastecerse polas noites. O buque mercante que vedes aquí é o Max Albrecht, que está en Ferrol dende o ano 39 ata o ano 47. Este era o buque nodriza que suministraba, ahora que estamos coa guerra de Irán, o Estreito de Hormuz, pues bueno, este buque nodriza suministraba combustible e suministraba medicinas, alimentos, material para reparar algún submarino. E mirade que curioso, aquí tedes un cadro do pintor do Seixo, Felipe Bello Piñeiro, un dos grandes pintores locais, que fai unha pintura do Max Albrecht no ano 47. É dicir, que no ano 47 aínda ese Max Albrecht
despois da guerra continúa a Ferrol, logo o leva en Inglaterra para reparar os gastos de guerra, e ten unha historia. Bueno, aquí vedes unha foto real de un submarino nazi en Ferrol, os famosos U-boats, os famosos lobos grises, abastecéndose de combustible na ría de Ferrol. Si non o creedes desas referencias á presenza nazi en Ferrol, aí vedes un hidroavión nazi, coa esvástica nazi na cola, tamén na base da Graña. Aquí podedes ver un grupo de convalecientes de submarinos nazis en Ferrol. Esta foto es no convento de la Enseñanza, donde se habilita, ainda non estaba a residencia, se habilita un pabellón para atender aos tripulantes dos submarinos nazis que eran moitas veces atacados e bombardeados. Esta corresponde a un submarino nazi que é bombardeado na zona de Viveiro e que ten unha historia tamén curiosa. Aquí os vedes convalecientes e aquí os vedes, e aparece tamén na novela, estou falándovos do contexto histórico e o relato literario, aquí os vedes, non sei se alguén se dá conta, o fondo é a Casa do Patín, a actual biblioteca universitaria, e o que tedes un lado é o antigo Hospital de Marina, hoxe desaparecido. E aquí podedes ver marineros nazis de uniforme paseando pola cidade, ligando, algúns chegaron a quedarse aquí, e aí tamén está presente a Malita, que quere levar a seu prometido Tomás a visitar o hospital e non o deixen pasar, e se indigna porque estos marineros nazis si podían acceder ao recinto hospitalario. Aquí ustedes na base na Graña no ano 44 en convalecientes, xogaban partidos de fútbol. Bueno, e un personaxe tamén real que xoga un papel importante nos tres relatos é Alexander Brendel. Este é un espía. Pensar que Ferrol, despois de Vigo, foi a cidade que tiña máis presencia de espías de toda Galicia, tanto do bando aliado como do bando nazi, porque Ferrol era un enclave militar estratégico de primeiro orde. E este personaxe que vedes aquí é Alexander Brendel, que vai a traballar, era óptico, e vai traballar como óptico optimetrista no arsenal militar. Aquí vedes la ficha do ano 54. É coñecido para a xente maior, moita xente cando presento as novelas recorda este personaxe. Aquí o vedes pola Rúa Real e vedes o remite de dúas cartas que pon el consulado alemán, calle General Franco, Rúa Real 151, Alexander Brendel, General Franco 151. Por lo tanto, este o principal asiente e era o encargado de as pagas aos membros das tripulacións dos submarinos nazis, de abastecelos, de levarlles medicinas e tamén de xogar un papel importante de espías. Por lo tanto, a ficción literaria se sustenta en este relato histórico, ¿no? Aí vedes a Casa do Patín, onde nace a Malita, e a Malita é unha das primeiras mulleres que traballa de proyectista, delineante, se forma en maestría industrial, e das primeiras que entra na Bazán. Ela é unha muller que está, bueno, con su vida máis ou menos tranquila, ten as súas amigas, vai aos partidos do Racing, é unha fanática, vai ás praias, nas lanchas, bueno, vai ao parque a bailar e traballa como delineante proyectista na Bazán. Pero bueno, ela namórase deste Brendel, pero este Brendel un día despois da voadura do polvorín de Caranza desaparece
e ela vai sufrir porque está realmente enamorada, pero durante máis dun ano o carteiro do barrio de Esteiro non pasa pola casa do Patín porque non sabe nada del. Non sabe nada del porque el deuse a fuga. Aí tedes Caranza, aí tedes este esquema das instalacións dos polvoríns de Caranza, o furado que quedou, non aproveitaron para a actual piscina, pero o furado que quedou do impacto das 6 explosións non houbo mortos. Unha exixencia da guerrilla antifranquista era que non se tratara a toda costa de evitar mortos. E bueno, con eso finaliza a primeira, e non sei se será mellor arrancar ou seguir como ti diga. Sí, bueno, pois a segunda novela, o contexto histórico é un suceso tamén pouco coñecido en Ferrol, porque a presencia dunha delegación da frota naval estadounidense que no ano 49 chega a Ferrol. É no contexto da Guerra Fría, por eso podes ver ao fondo da capa do libro, da portada do libro, que hai a bandeira estadounidense e a bandeira soviética. Tamén a prensa, bueno, a malita regresa, detrás dela hai un policía que xa intervén na primeira parte, que é José Fandiño Paje, que quere collela porque está implicada nun crimen que sucede ao final, e este policía divisa dende a famosa pecera del casino ver pasar a esta malita. Ela vai residir no hotel suizo, e aquí tedes esta páxina del Correo Gallego de Ferrol de setembro 49, que fala da chegada de 4 navíos da frota estadounidense ao mando do almirante O'Connolly que ven a Ferrol. A prensa da época, el Correo Gallego, como vedes aquí, prácticamente parece que ven de turismo. É unha visita pensada na posguerra, no ano 49, pensade o illamento internacional do réximen de Franco, e aquí tedes o buque insignia desta frota pasando polo Castelo de San Felipe. Aquí está o alcalde de Ferrol e o almirante da frota. Aquí hai unha visita de ferroláns a este buque, e a esta xente a levan, por exemplo, a un festival folclórico, actúa o Tosios. Ti non estabas aínda, me imagino, era máis novo, non estabas aínda. Van á Praza de Toros de Coruña, hai unha novillada, lle dan unha orella aos rabos, vedes que na Praza de Toros no centro pon Bazán, se observades no centro pon Bazán, e bueno, agasallan a esta delegación, a miman dunha forma tremenda, e se lemos a prensa da época, igual que na primeira novela non se enteraron os ferroláns e lucubraron de por que fora ese explosivo do polvorín, nesta segunda parte creen que non había ese cortesía. En realidade veñen, e así está tamén investigado por Enrique Barrera, veñen para tratar de instalar unha base naval na Graña. Base naval que logo, como sabedes, ata hoxe, se non a saca Trump, está en rota, xa está amenazando, pero bueno, será unha parida diaria Bueno, outra ocasión que o policía ve a esta malita é cando el vai comprar uns pastéis a confitería de Lidial Petit, que algunha xente recordará. Outra vez se atopa con a malita nos famosos tranvías, e toma o tranvía, no tranvía que se chamaban das mulleres da Pisbe. De feito, según contan, apestaba bacallau porque era hora de regreso destas mulleres que traballaban na Pisbe manipulando, salando o bacallau que viña de Terranova. A malita volve ao seu lugar onde partiu, cun falso nome, ben co nome do seu marido Thomas Lawton, chega
a Bazán. Aquí se fala das fichas que había que fichar para entrar a traballar no esteleiro, e tamén se menciona o famoso caso bastante frecuente do trapicheo, no? De xente que se levaba para casa, pois un se levaba un bote de pintura e outros ou unha pastilla de xabón pucho ou unhas toallas, non? Outros se levaban máis, non? Pero bueno, está presente aí. Aquí vedes a este grupo de traballadores con unha muller, non é como si coa coral da residencia que de maioría son as mulleres. Aquí vedes unha humilde muller, o resto eran homes que viñan a cobrar a paga semanal do seu retiro. Bueno, xa para rematar, aquí tedes unhas fotos da época que os famosos túneles da Graña, que moita xente aínda hoxe está vedado pasar. Chegades á Graña, hai o túnel, os civís teñen que ir por riba do monte, e estes túneles están furados con man de obra local, obras civiles que dependía a Bazán, pero os técnicos que dirixen estes túneles son técnicos estadounidenses, porque queren facer a base naval, e aquí va a ser lugar para guardar munición, armamento, combustible e demais. Aí o vedes, son fotos auténticas, depósitos de combustible, todos os lugares que os estadounidenses ian a ocupar para facer esta base naval, pero ao final a base vai para rota e o policía José Fandiño Paje é a última vez que ve a malita no Teatro Jofre, pero tamén se lle dá a fuga e queda frustrado e hai que esperar a terceira novela, pero non quero alorgarme. Pois nada, grazas pola atención. Se queredes preguntar algo. Por orden non moitas, porque hai presa, pero... Primeira, imos ter de momento só a primeira, pero seguro que acabamos tendo a triloxía na biblioteca. Bueno, os premiados levan a triloxía, entre outros libros de Guillermo. No, porque, a ver, non é só a ficción, que está ben, eso é máis entretenida, este mundo de espías naqueles anos tal, e tamén reencontrarnos cos que somos ferroláns, reencontrarnos con o noso pasado, saber o que se movía na cidade. A min, por exemplo, facíame moita gracia que se reunían todos no casino, e os espías ingleses, os espías alemáns, estaban ali todos. Era un mundo que debía de ser apasionante, non? Pasa, na primeira novela hai unha referencia ao Hotel Embassy de Madrid, tamén un establecemento real, dirixido por unha espía inglesa, e ali todos sabían quen era espía inglés e espía alemán, onde va Thomas a rendirlle contas ao xefe do espionaxe alemán en España, non? E era así, non? Aquí en Ferrol pues, se coñecían todos, non? Era así. Sí, para estas novelas, sobre todo, yo, por ejemplo, seguí, en la novela le llamo el correo de Ferrol, es el correo gallego, que se puede consultar en Galiciana, en Biblioteca Digital de Galicia, por ejemplo, ¿no? Y durante un mes hice el seguimiento y ni la mínima mención a este suceso. Se va a elegir a la reina de fiestas de Ferrol,
fulanita de tal se casó con menganito, se fueron felices de viaje de novios, nada. No me prácticamente teñen que pasar pois moitos anos ata que se afonden estes arquivos, no? Hoxe, por exemplo, hai o expediente que eu teño unha copia do o guerrilleiro da resistencia antifranquista que executa esa voladura e que morre tamén dunhas circunstancias extrañas, pero está vedado. Pero incluso no ano 49, cando chega esta misión naval estadounidense, a prensa da época fala que é unha visita de cortesía para establecer relacións. Hai que pensar o acordo entre Franco e Eisenhower, no? Os acordos Madrid-Washington, e o disfrazan como unha visita totalmente de cortesía, e o que hai detrás e o que subyace na novela é a tentativa real dos Estados Unidos de hacerse con la base, incluso construir outra, comprar terrenos en la Graña. De hecho hay en la novela aparece personas que ya están creyendo que van a ser millonarios, ¿no? Y al final esto no se asienta. Entonces, claro, siempre en la dictadura el acceso a las fuentes aínda hoxe, ¿no? Na transición, documentos están agora a lei do goberno ten que pasar 35 anos, pero hai uns que aínda son inaccesibles, ¿no? Acaban de sair os papéis do 23F, ¿no? Bueno, estás aprobada, podes... Perdón? Bueno, xa veremos. Aberta está, pero... Bueno, pois nada, moitísimas gracias por vir. Temos agora a actuación da coral, da área sanitaria, despois xa rematamos o acto. Gracias a todos e todas por vir. E bueno, a seguir animándovos a que participedes nas seguintes edicións, por suposto, de poesía e microrrelato. Gracias.